Hola, amiguiños. Estamos a uns poucos kilómetros do Cemento dos Hitos para mosaros San Pedro da Mata. Este lugar foi descuberto en 1903 polo conde de Cedillo. Aquí achouse unha inscripción que hoxe en día non se conserva con referencia á construción desta igrexa. Bamba Mefecit, atribuíndose ao rei visigodo Wamba e datándose na segunda metade do século VII. Esta igrexa edificouse sobre unha gran pedra de granito previamente traballada para obter un plano regular e completouse con pedra de canteiras próximas. Pódese diferenciar 4 fases constructivas diferentes. A máis antiga é de época visigoda e quedan moi poucos vestixios. A segunda é posterior ao derrube e ruína do primeiro edificio. Alzaron os seus muros e construíron arcos de medio punto. A terceira é de época medieval. E a cuarta é de intervencións contemporáneas onde se convertiu en casa de labor. A primeira igrexa tería planta cruciforme, varias habitacións e arcos de ferradura. Estaría abovedado en pedra e as súas erradas medidas provocarían o seu derrube. A decoración realizouse con mármores brancos e grises, con motivos vexetais e acios, considerándose a existencia de obradoiros locais para realizalos. Algúns fragmentos decorativos foron reutilizados nas igrexas parroquiais de Casalgordo e Arisgotas nos séculos XV e XVI.
Este ano levouse a cabo a primeira excavación arqueolóxica propiamente dita. Sabemos que se localizaron algúns fragmentos de época visigoda, así que agardamos con entusiasmo coñecer máis datos do informe arqueolóxico. O recinto é de visita libre, xa que non se atopa valado. Así que recomendámosvos visitalo e buscar a través do seu arco a Torre Tolanca.